Papa Antón está na Ribeira Sacra significa un gran potencial, porque hoxe estamos nun mundo global e non podemos ir solos, senón que temos que ir en conjunto. Pois, por suposto, temos tres ríos que regan, que son Miño, Sil e o Cabe, que sempre, nunca se fala do Cabe, pero en verdad é un dos ríos máis bonitos, a Ribeira do Cabe é a zona máis bonita para min da Ribeira Sacra. Pero bueno, os ríos grandes son Miño e Sil, pero non hai que olvidarse tampouco da Ribeira do Cabe.